nun castelo moi lonxano vivía unha princesa chamada Blancanieves. Ela era a persoa máis intelixente do lugar. Ora, estou en Blancanieves. Naquel castelo tamén vivía un bruxo. Ele pensaba que era o máis listo. Espellinho, espellinho, non é o máis listo de todos. Eres ti. Pero un día o espello non contestou o mesmo. Espellinho, espellinho, que é o máis listo de todos? O sinto moito, pero agora o máis lista de todas é Brancanieves. O bruxo púxose tan furioso que deu orden de que mataran a princesa no bosque. Princesa, toda triste, andivo perdida polo bosque, ata que atopou unha casiña moi pequena. Aquela casa era a casa dos enaniños. Pola mañán traballaban na mina e despois tamén facían as labores domésticas. Cociñaban, planchaban, barrían, regaban as plantas. Como os enanitos traballaban na casa, Blancanieves tamén decía axudar a picar na mina. La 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 la. Como cada mañá, o bruxo levantouse e preguntoulle ao seu espellinho. Espellinho, espellinho mágico, quen é o máis listo de todos? O sinto moito, pero sigue sendo Brancanieves. O día que estaba Blancanieves na casiña arreglando un grifo, apareceu por ali o bruxo disfrazado dunha veciña que te levaba unha mazá. Toma, Blancanieves, toma tamén mazá. Ora tiraste. A mazá que a veciña lle dera a Blancanieves estaba envelenada e a probala Blancanieves caeu profundamente dormida. Cando os enanitos chegaron de traballar na mina, viron que non despertaba e puxéronse moi, moi tristes. Podemos ir a buscar a súa amiga princesa. Os enanitos foron a buscar a unha princesa amiga de Blancanieves para salvala. Ela deulle un bico. Con este bico, Blancanieves espertou. As dúas, moi contentas, foron vivir ao castelo. No castelo, o rei, enterándose de todo o que pasara, botou fora ao bruxo.